sí, pero é que son moitos enfermos podridos de diñeiro que pagan por tratar as súas rentas cando podrían utilizar a seguranza social. Eu só non sei que pensar de vos, sodes uns hipócritas. Calma. Non nos fales así. Hipócritas. Oye, es que somos teu pai e tua Os mãe. hipócritas son fallas de merda. ¿Qué dices iso? No, si, eu xa nin o poño. É que eu só gañando, No, si, eu xa fai anos que a comenzar e cambiar. É que, para min, teñen que prohibir todos. É que como que son unha inmoralidade. Aquí mira a Piaria. O da primeira, o da Antena 3. E non se salve ningún, Nin o primeiro. A miña ya ni sempre digo que tiño que prohibir, e ten chegou a razón. Bueno, eu o que non entendo é como o ZP consigue unha cousa así, Pero como que te tanto... Claro, o noso presidente. Pero se o José xa non está. Como que non sei? Está, ¡ha desaparecido! Desde claro, non está. Cuidado. Non che sei, pero... Así a ollo, pacho que den uns 3, 4, 8 anos. Non me sei, no salve non dixen nada. Estarían despistados esos días porque extrañan moito que o salve non dixeran nada. E ora quen está? Agora diz que hai un galego que sei que estaba na oposición ou facendo oposicións ou algo así. Miña avó, sempre di que os galegos dan moi bon resultado. Porque tivo e doeu 30 anos. Joder, había yo que decir ao galego eso para que se impoña. É que non pode ser que nos tenen así todos os santos días. Como? Pues, estrafándonos a comida con tanta atrapallada de guerras, de crisis, de... Eso é todo. A que ti ves algo de sufrir? Vamos ver bichos un tanque caminar por aquí por el parque, un negro moribundo, ou algo... No, eso inventan todo. É que eu non sei de que quitan tantas historias, A miña Jenny, que é a persona social, sempre di que eso é todo unha estrategia do goberno para que se nos corte a digestión. Bueno, pues Jenny pode que tiña razón. É que parece que nos queren facer todos, muller, nin que non vivísemos neste mundo. Cerrada. Como xa sabemos, toda persoa ten dereito á vida, á liberdade e á seguridade, pero ademais, Ninguén será sometido a penas contra os pais. vamos velo. 27, 15, 59. Bueno, máis, isto xa está todo listo, xa lle deixo que endeire esta lata e deixo seguir coas súas cosas. Vale, gracias. Que será o que me escribe o meu veciño? Querida nenita, para ayudarte a corregir tus problemas de peso, te envío de Estados Unidos este invento nuevo que te ayudará por si te falta la fuerza de voluntad. A ver si a mi regreso encuentro a mi muñequita tan delgada como cuando éramos novios. Recibe muchos besos de tu osito feroz. Posdata, cuando vuelva quiero que me recibas con el salto de cama que te traje de Hong Kong. Tu churri de tu corazón.
Non sei se por moi moderna que sexa me vai quitar a fame, pero... Falando da fame, xa me está entrando ganas de comer outra vez. E se comer un chisquiño, non me vai pasar nada. Non. O endocrino dixoche que tienes que ter forza de vontade, que non podías comer. Pero se comer un chisquiño de tocino tampouco me vai pasar nada. No, porque despois non entro no salto de cama e a remungación, non sei. Bueno, tomo orar, pero despois non me entro. ¡Ana más! Non sexas traviesa. Que sabes o que dixo que o endocrino? ¡Para! ¿Qué? ¡Ni se te ocurra! Pero ti, non ves que te estás convertindo nunha bola de sebo? O teu riquichuri dixoche que non comeras, xa non debes comer. As venga! ¿Qué faz? Ni se te ocurra, non te penses que non estou vendo, Non intentes nada, nomás te corta, eres unha infeliz. Date quieta, non o pagas, non o pagas! Si poderei comer o que queira. Si, ven. Ademais, o noso sistema enseñaron a tratar os campos socialmente establecidos e para aquelas que non queren estar regadas nin ser personas. Ademais, toda persoa ten liberdade de opinión, de expresión e de pensamento, e ninguén será xulgado por causa das súas opinións. Ou debería. Ben, quero que cada un de vos dé os mensaxes que levantaron tanta polémica no Instituto. Porque vivimos a golpes, porque apenas se nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado adoro. Estamos tocando el fondo. Que non es. É un problema. É un recital de poesía aprobado no Consello Escolar. Claro, pero ti non eres a tutora, verdade, os rapaces? A ti non che piden explicacións os pais, pero a mí sí, e non podo justificar isto, non podo. Mantengo la poesía concebida como un ojo corporal por los neutrales que, lavándose las manos, se desentienden y evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido hasta mancharse. Manifestos incendiarios. ¿Por qué no recitan García de la Vela? ¿Acaso el dulce lamento de los pastores o Alicia Memoroso non é adecuado? Son textos recollidos dos alumnos. Forma parte de fomentar a lectura. Claro, si deixémosles facer o que queiran, a ver se lo van por aí facendo asembleas nos pasillos, ou con piercing, minisaias aí, Siguientes. Perdíme que estamos severos, esqueceron comer severo. Perdíme cando na luna de lota me condenaron ao silencio e a negación. Todos ensordeceron a miña voz, de palabras doces, que chamaron pardas, de voces curiosas, que chamaron histéricas. E xa non me importaba nomear, nin nada que por mí fora nomeado. Do susurro ao grito vou recobrando a palabra, vou contar a miña historia sin a voz do patriarca. Foi limpando a pelos calificativos porque me confiscaron a palabra. Bruxa, puta, tola, pecadora. E aínda non o dixen todo, máis farei, porque agora eu teño a palabra. Esto é con linguaxe improcedente e
é. Son textos poéticos de autor recollidos no temario. Pois haberá que revisalo, que isto é un colexio religioso. Non hai nada de religioso neses poemas. É suficiente, definitivamente, o eligen outros versos máis adecuados aos estupendos este recital. Todos e todas apreciamos a comunidade da rutina diaria, a seguridade do familiar, a tranquilidade da monotonía. Mas ás veces é preciso sair desa burbulla e tomar, cando menos, a palabra. Falar e recordar acontecementos do pasado. Esta vez, o que quixemos foi recordar que en 1948 asinábase a Declaración de Dereitos Humanos. Falar. Está claro que non queren que falemos, que non queren que pensemos, que non queren que nos movamos. Senón, pa que habían ser precisas leis mortais? Sen embargo, as palabras sempre conservarán o seu poder. As palabras fan posible que algo tome significado, e se se escoitan, enuncian a verdade. E a verdade é que neste planeta algo vai moi mal, non? Crueldade e injustiza, intolerancia e opresión por parte de quen debería garantir os nosos dereitos e liberdades. Así que, se non abrimos os ollos e seguimos alleos ao que acontece ao noso redor, ese mundo posible continuará a ser este mundo imposible.